Da época sueva ven a división en parroquias. O paroquial suevo, unha heranza de papel ou unha cadea administrativa. Moito se fala dos beneficios do parochiale suevorum como unha innovación administrativa revolucionaria. Din que os suevos foron os precursores da organización do territorio, dividindo os antigos conventos romanos, bracarense, asturicense e lucense, en unidades máis pequenas. Pero, sendo honestos, que nos queda hoxe desa xenialidade? O que queda é unha rede infinita de parroquias que, se no século VI tiñan un sentido de cohesión comunitaria e relixiosa, hoxe son fósiles burocráticos que sobrecargan o Estado. A fragmentación infinita, na Galiza actual, dentro de cada concello temos as parroquias, e dentro de cada parroquia as aldeas. É unha estrutura de bonecas rusas que non ten fin. O que para uns é identidade, para a xestión pública é un pesadelo, como xestionar servizos, infraestruturas e burocracía nun territorio tan atomizado. De Bracara ao concello, o paroquial orixinal buscaba dar orde a un reino que ía do Douro ao Cantábrico. Hoxe, esa estrutura foi secuestrada para xustificar unha división administrativa que moitas veces non responde á lóxica do século XXI, senón á inercia da Idade Media. O custo da identidade herdamos a parroquia, sí. Pero herdamos tamén a dificultade de crear economías de escala. Mentres outros países simplifican a súa administración, nos seguimos aferrados a unha división que os suevos deseñaron para cobrar décimos e organizar bispados, non para xestionar fibra óptica ou recollida de lixo. Parroquia sueva foi unha solución para un reino, a parroquia moderna é, moitas veces, o freo dunha rexión. É irónico, presumimos de ser o país das 1000 parroquias como se fose unha medalla de ouro, sen preguntarnos se esa heranza non é en realidade unha barreira que nos impide ver o territorio como un todo. O paroquial foi unha innovación no seu tempo, pero seguir celebrando como a base do noso futuro é como intentar navegar por internet cun pergamiño de martiño de dume. Moita parroquia, moita aldea, moito consello. Pero onde está a eficiencia dunha Galicia que un día soubo ser unha unidade e hoxe é un crebacabezas de pezas que non encaixan? Galicia non é Galiza!